Bo día a todos e a todas. Damos comezo entón a sesión extraordinaria desta Xunta Xeral da Sociedade Mercantil Turismo de Pontevedra, S.A., coa seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación da proposta de previsión de ingresos e gastos para exercicio 2026. Algúnha intervención? Perdón, sí. Nada, é para comentar que a proposta provén do Consello de Administración por unanimidade sería para aprobar a previsión de ingresos e gastos para o ano 2026 segundo o documento diligenciado pola súa Secretaría que contén unha previsión de ingresos por 670.300 euros e de gastos por 666.325,04 euros. Agora sí, algunha intervención? Non, procedemos entón á votación. Votos en contra? Abstencións? 7. Votos a favor? 12, se non me equivoco. Segundo punto na orde do día, nomeamento dos interventores para aprobar a acta da sesión. Seguimos como Rafael Domínguez e Anabel Gulías. Sí. Apróbase por unanimidade, sí. Apróbase, ningún voto en contra, ninguna abstención. Apróbase por unanimidade. Bueno, pois se non hai nada máis, que non hai nada máis na orde do día, damos por rematada esta sesión. Grazas.